Bueno, pois estamos nun charlando de audiovisual que a verdade é que tiña moitas ganas de facer e, pois curiosamente, estando no Culturgal, atópome por aquí con Anxo Guerra, que foi mestre meu, e bueno, agora contarei un pouquiño máis, pero que dixen, pois é unha oportunidade para entrevistar a Anxo, e diremos, por que de audiovisual Anxo? Pois pola cantidade de xente que pasou polas súas mans do audiovisual. Que tal, Anxo? Encantado de estar aquí, ademais encantado de encontrar a Pablo, porque é un deses alumnos que teño a sorte de poder seguir, porque eu tive uns 3.000 alumnos e claro, non sigo a todos, pero a Pablo sí polo seu traballo e porque os profesores temos algo así como moita querencia polos alumnos e todo o que eles fan e triunfan sentímolo un pouco noso, non porque nós teñamos nada que ver niso, pero pola relación que houbo, porque ademais eu dáballe clase a adolescentes, que é unha etapa moi bonita, hai quen di que é moi complicada, non, é a adolescencia que é así, e é moi bonita, por eso me encanta e lle agradezo moito a Pablo que conversemos agora aquí neste sitio tan bonito. Bueno, por poñer en contexto, porque eu creo que lle contei algunha vez a Anxo, pero Anxo ten moita culpa de que a día de hoxe volvemos a primeira a miña produtora exista, porque eu naquela época, en cuarto da ESO, creo recordar, eu tiña moitas dúbidas, eu se dedicarme ao deporte e dedicarme a facer INEF ou dedicarme ao audiovisual, que non é a cousa que me gustaba. E recordo un día que Anxo nos deches a oportunidade do típico traballo que se facía para clase de poder facelo como quixéramos. En aquel momento nos fixemos bueno, xa non me atrevo a decir unha peli porque lle quedaba mellor un poquinho bueno, grande. naqueles tempos era moi valiosa, pros medios que tiñades, era moi interesante. Colleramos a cámara aquela de, non sei se era de High 8 ou de o que fora, e fixemos un traballo que eu gardo con cariño, vouche decir, pero que a verdade é que agora costame velo, pero que o recordo daquela época porque foi fundamental para a miña elección. Eu sempre vin moi interesante para a miña clase de Lingua e Literatura Galega o audiovisual. Cando se empezou a utilizar o audiovisual, eu procurei sempre utilizalo, porque é unha ferramenta maravillosa para facer chegar as cousas e logo, cando con xente como a ti e os teus amigos dábamos o seguinte paso, que era que vos forades creadores e o incorporarades, para min iso vale máis que me repetirades de memoria cando naceu Castelao ou cando naceu Rosalía, que se mira en calquer sitio. Anxo, que pasaba cos profes de galego daquela época? Porque eu teño unha lembranza enorme de todos eles, pero é que incluso outro profesor, que ademais ten un fillo que é David Zamor, que, bueno, era, recórdamo que ao final tamén nos fixe un traballo que era de dobraxe dos capítulos dos Simpson. Logo estaba Janeiro tamén, bueno, todos profesores como con moita vocación, non? Éramos moi vocacionais ao principio, porque que ti te escolleses estudar galego nun momento como a min que aínda non se daba galego, entón éramos moi vocacionais e ao mesmo tempo dos da miña xeración, agora non controlo, éramos moi innovadores. E vouche decir que éramos moi innovadores nós e os de inglés. Os de inglés tamén eran bastante innovadores e tamén lle daban moita importancia ao audiovisual. Foron os primeiros que empezaron a meter moito audiovisual para aprender idioma, para aprender o inglés. E por iso, facilmente, ademais, o pai, Xosé Luís, o pai de David Zamor, el tamén levaba no Cefore, tamén levou audiovisual, cos mestres para aprenderlles a utilizar as cámaras e demais. Entón, nós o que facíamos era intentar leválo ás aulas, e claro, que se o alumno non respondía, como era o teu caso, nós encantados. E para min iso, xa valíame máis que memorizaras algo. E ademais, para o galego tamén era moi interesante naquele momento empezalo a incorporar a todo o que era o audiovisual. Cando te xubilaches xa fai, decíasme antes, 11 anos, eu o que vin é que despois seguiches facendo cousas, pero o que me sorprendeu foi verte en programas, incluso con aquela sección que tiñas, eu creo que no Luar, pero logo recordo unha entrevista que non sei se fixera, bueno, prensa, non me acordo de que medio, no que falabas precisamente da xente do audiovisual que tiveras no Sánchez.
Claro, claro, non só é o teu caso, pero así de memoria, por exemplo, hoxe está saindo en moitas series Alicia Armenteros. Ujú. Alicia Armenteros xa en cuarto nos decía que ela ia ser actriz. Eso é moi bonito, que xa tiñas esa idea de non, de que no futuro eu vou facer algo. Ademais, Está Alicia, que participou na nosa webserie gravada no Sánchez Cantón. gravada no Sánchez Cantón, por iso é tan bonito todo isto de ver a xente que triunfa e demais, e logo que todos comigo sodes pois moi amables e sempre me saudades e lembrades aquelas clases. Logo hai xente, por exemplo, que naquel momento pois non sabíamos. Mira, un alumno moi famoso meu é Manuel Javois. Ujú. Manuel Javois naquel momento non sabías que sería un gran periodista, pero sabes que lembro eu de Manuel Javois? Que estaba sempre observando. Que era unha persoa, un alumno destes, que ves que este está mirando que pasa, e aí sigue, Ujú. mirando que pasa, e traducindo. Logo, tamén tiven moitos alumnos dedicados á música, que tamén, por exemplo, Malvares de Moscoso, Ujú. estivo no Sánchez Outro artista. Cantón, e foi alumno miño, que se Ana Sen, que é unha grande pianista, Ujú. que ainda actuou non hai moito en Pontevedra, tamén foi alumna miña. E logo hai xente relacionada co audiovisual. Tuve un alumno que é Diego Moldes, que está en Madrid, e que ten unha morea de libros sobre cine, interpretación de cine, amigo de grandes escritores, e demais, para nós, para o Sánchez Cantón, que toda esa xente tan variada, o que máis abundan son che médicos, porque ben o vías ti, non? Nas clases Sí. había moita xente que quería ir a medicina e tiña boas notas, pero logo hai de todo. Esta vai ser complicada, porque deixasme votando. Crees que cando hai unha rama artística, vamos a chamar un pouco, porque eu creo que todos os estudos teñen moito mérito, pero crees que é máis difícil de detectar? É dicir, a min se, por exemplo, me dixeran naquel momento viñera un orientador, quedaríase con que eu levo un 6 en matemáticas, ou levo un 6 en... Pero ao mellor ninguén detecta pois esa inquedanza audiovisual polo feito de facer esta obra. O ensino non leva a iso. Agora aínda debe ser máis difícil porque teñen que facer informes para todo. Nos meus tempos era máis fácil, porque sempre que deras máis ou menos a materia, podías ti ir cambiando a clase para darlle aos alumnos. Vouche poñer un exemplo completo. Tive unha vez un alumno que tiña moitos problemas ca maioría dos profesores porque non se daba adaptado á clase. Eu descubrín axiña que aquel alumno debuxaba moi ben. Pois nas miñas clases debuxaba. El debuxaba sobre o que estábamos falando. Nunca me deu, non sei, perdinlle a pista, non sei se hoxe é debuxante ou non, pero moitas veces o profesor, se pode, debe darlle saída ao que ten o alumno. Quizáis premiar con 2 puntiños máis, aínda Claro, que non os mereza no exame. Valorarllo, porque en lugar de facer eso, claro, ti en lugar de facer o traballo que facían outros máis de escrita, fixáchelo audiovisual, e eu valoreicho igual, supoño. É probable que o examen salira mal, eso xa cho digo. En calquera dos casos, Anxo, eu teño unha especie non de sentimento de que ás veces os alumnos e alumnas, é así, non agradecemos ou non temos oportunidade moitas veces de agradecer o que hai certos profes que nos marcaron. Eu creo que agora mesmo se lle preguntas a calquera, vaiche decir, eu tive un profesor de tal en non sei cando que me marcou. Sen embargo, logo vas pola rúa e non os saludas. Sí. E hai un pouco... A mí pareceme un pouco triste, non? Porque ti sabes que mellor non che recoñecen, pero que se lle rescatas unha anécdota ou calquera cousa van facer por acordarse, e moitas veces non se fai. Eso é que é un sentimento complicado, porque a esa etapa da que ti te refires é a adolescencia. E na adolescencia eu sei moi ben que podía ter alumnos que estaban encantados comigo, pero logo me vían pola rúa e non me saudaban. Non me saudaban porque eran adolescentes. E cando és adolescente non saudas o profesor na rúa. E logo pasas cando és adulto e hai xente que aínda lle queda iso da adolescencia. Nunca o saudei, seguro que non se acorda de min. É verdade eso. Entón non dase ese paso. Hai outros
sobre todo os que vos dedicades ao audiovisual, que sodes máis, pois saúdo e digolle e demais. Entón eu non o tomo a mal, porque esa etapa, segundo, se lle das clases aos nenos pequenos, eses non. É unha Che, profe, responsabilidade, quero, che, tal. é unha responsabilidade do alumno de lembrarse, Exactamente, non? exactamente. Das persoas Entón, que che marcaron. eu, polo menos no meu caso, eu facía o que eu consideraba conveniente e mellor para os alumnos, que logo algún me decía, pero naquel momento ninguén me decía nada tampouco. É agora, cando me xubilei, sobre todo, cando moitos me parades a decir que ben as túas clases. Incluso, podoche decir que alumnos que non estudaban nada, e que non facían nada na clase, agora me paran e me din canto aprendín nas túas clases. E igual aprendeu, aínda que non estudase. Aquelo, pois igual aprendeu comportamentos, actitudes, porque eu creo que cando estás nun instituto público non só aprendes cousas da materia, aprendes outras moitas cousas, a relacionarte, a ver o mundo, a liberdade, a expresarte. Dentro do audiovisual en sí, o feito dos actores e actrices que poidas ver nunha pantalla ten que encher de orgullo, non? Porque ao final nos podemos dedicar a unhas cousas, ou Javois tamén ao final lees, pero o poder ver ese final, non? Porque a xente perdese a pista, pero no caso de ver a alguén nunha pantalla ten que ser especial, non? Totalmente, claro, porque estálo vendo ali, estás vendo. Eu, ademais, como dixeches antes, chamáronme sin saber por qué, porque non sei por qué, ainda a altura de hoxe, me chamaron para o lugar e botei 2 anos e medio. E ali tiven moitos alumnos, porque eu daba unha clase, que era o meu. Ali tiven moitos alumnos famosos, claro. Entón, agora, pero os verdadeiros fostes vos, os do instituto. Eses foron alumnos de un día. Mira, xa estamos acabando. A min, despois de estar no Sánchez, eu visitei moito Sánchez. É dicir, gravei ata 3 obras audiovisuais ali. Tiña a sensación de que se me abría moito a porta, non? Eu sempre lembro cando eu estaba estudiando en calquera centro, cando traían a algún exalumno e de repente, pois esos profesores que presentaban como con orgullo a este alumno. Eu, de algún xeito, quería ser un deses. Ao final, cada vez que fun polo Sánchez, incluso eu creo que din unha charla ali, non sei se xa estaba xubilado ou non, Sí, xa debía, porque non me creo que acordo. foi con Janeiro, e di unha charla ali na que incluso puxeron estes vídeos que a min me deu un poquinho de vergonza Sí. daquela época. Crees que tamén, ao mellor tamén visitar un poquinho os centros ou estar, é tamén un exercicio bo, sobre todo nestes tempos nos que non te lembras nin de onde ves, non? Ten que ser, debería facerse máis, porque chegas máis ao alumnado, porque aínda és dunha xeración máis ou menos nova, ves que estiveron ali, ven como ti triunfas, e tamén se lle dá, no Sánchez Cantón non sei se os seguen, pero houve aí uns anos que levaban para en primeiro da ESO, levaban un exalumno que triunfase, sobre todo así, en audiovisual ou xornalismo, e poñíanlle de padriño a un profesor. Eu fun de padriño de Javois e logo fun de padriño de Cora Velasco, aínda que non tiven a sorte de darlle clase, que ela estudou ali, pero como é alumna e demais, é porque teño relación con ela despois en proxectos e demais. Pareceme interesantísimo e que o deberían facer máis. Pois é unha actividade que queda aí no aire, que a verdade é que sí que... Nos regalamos dela. Sí, é verdade que agora xa cambiou a xeración, eu creo que ahora mesmo no Sánchez, eu creo que daquela época non sei se quedará... Sí, xa non che quedan profesores. No, deben de quedar poucos xa. Sí. Porque creo que dos últimos xa foi Eladio, xa foi Olvés, por aí... Bueno, Sí, sigue Juan Atei, creo, aínda, non? Non, xa se xubilou xa se tamén. xubilou. Mar Villaverde aínda está. Deuche clase, non? No, pero bueno, creo que Juan Atei ainda botou uns cuantos anos traballando. Sí, xubilouse o ano pasado. Pois mira, así que xa non lle che tocaba. Sí. Bueno, Anxo, pois moitas gracias e nada, eu sí que confío en que cada vez máis pase, que se lle quite esa vergonza á xente, porque creo que é importante xa non ser agradecido pois en xeral, senón un pouco do que marca as trayectorias. Sí. Eu, volvo a decilo, empecé a entrevista deste xeito, pero tanto, pois neste caso ti, como todos os profesores de galego do Sánchez, fostes fundamentales para ser quen son.
Pois alégranos moito e se nos reencarnamos volveremos ser profesores de galego para ter alumnos como a Pablo. Bueno, pois nada, gracias a Anxo, gracias a este espazo que nos permitiu facer isto. Outro día, outro charlando de audiovisual, xa veremos con quen, porque como sigamos atopando xente, pois isto dá para moito. Gracias, Anxo. A ti.